O ribeirense Fran Vilas continua a disputar o campeonato de España de motocross. Esta vez o xoven piloto acudeu a Murcia para participar na terceira prova deste campeonato. O campeonato de España de motocross segue a contar coa presencia do rapaz de Ribeira Fran Vilas. O piloto do Barbanza disputou esta terceira prova do campeonato de España en Murcia Molina de Segura na provincia de Murcia. Nos cronometrados Vilas acadou A 24ª posición tras unha forte caída cando estaba a realizar a volta rápida ao circuito. Na primeira manga tras un gran inicio no que se situou en 9ª posición, o ribeirense foi perdendo algún posto ata rematar 19º. Xa na segunda manga tras unha saída desafortunada, o piloto situaríase 36º pero finalmente conseguiu remontar ata o 23 ª posición. O nuevo deportista, agarra continuar aprendiendo y seguir trabajando para poder seguir.